Eu son Lélida Seijas Balbís e nacín aquí na Pedreira. Meus pais eran José Seijas Martínez e María Balbís Pardo. Bueno, miña nai era unha persoa que tiña moita forza de voluntad e a súa afición máis grande era o fútbol. Non sei se era por esa afición que antes non era moi doado que as mulleres estuveran volcadas no fútbol, que lles gustara o fútbol. Normalmente, antigamente, as mulleres dedicábanse ás labores da súa casa, pero non a seguir os partidos de fútbol. E ela, pois, aí estaba metida. Meu pai tamén era directivo, e entón, ela aí, sempre ao pé do cañón. En aqueles tempos era a única diversión que tiñamos. Entón, cando había partido, pois alá íbamos todos os rapaces, porque aquí non había medios donde puderas ir, nin nada, e nos reuníamos todos ali. Moitos non sabíamos moi ben o que facíamos, pero bueno, estábamos ali. E logo despois, cando xa puxeran un bar, que era o bar de Xaquín, lle chamaban, pois, como por aquí, a maioría dos que vivíamos aquí non había televisión, íbamos a ver a tele ali, aos domingos, era outro punto de reunión tamén que tiñamos.